Ben, bos días. En primeiro lugar, agradecer a vosa asistencia a esta rolda de prensa que convocamos dende UGT Galicia con motivo da conmemoración o próximo 22 de febreiro do Día pola Igualdade Salarial. Este día se ven convocando en España de forma invariable, mentres que noutros países da Unión Europea o que se fai é calcular os días de máis que temos que traballar as mulleres para poder percibir o mesmo salario bruto anual que os homes. En función deso, establecen a data. En España fixouse sempre o 22 de febreiro, independentemente que nos calculamos tamén eses días, que agora vos darei os datos. Dende UGT Galicia elaboramos este informe no que se recollen datos sobre a nosa comunidade autónoma, levando a cabo un análise das diferentes variables do mercado laboral desagregadas por sexo. E xa aquí temos que incidir que nos enfrentamos á primeira discriminación, porque hai moitas variables económicas que non desagregan os datos por sexo, e co cal os datos que non se poden analizar non temos información para poder tomar medidas e actuar sobre eles. As principais enquisas das que votamos man foi a enquisa anual de estrutura salarial elaborada polo INE, que se publicou este ano con datos referentes ao ano 2012. Hai outra máis exhaustiva que se elabora cada 4 anos, que se publicou no 2012, polo cal ata o ano 2016 non podemos votar man dela. E logo temos datos da Axencia Tributaria referentes a 2013, así como do Instituto Galego de Estadística. Ben, pois o primeiro dato que temos que denunciar é que as mulleres galegas cobramos un 24,2% menos de salario que os homes na nosa comunidade autónoma. Isto que implica? Que as mulleres en Galicia temos que traballar 80 días máis ao ano que os homes para percibir o mesmo salario, o que nos levaría ata o 24 de abril do ano seguinte. Esta brecha, lonxe de diminuir, ven incrementándose na serie histórica que analizamos. De feito, dende o ano 2009, a brecha salarial incrementouse en 3,6 puntos. E este último ano foi cando máis medrou, en 1,5 puntos. Polo cal non se está cumprindo o principio de obrigado cumprimento de igual retribución por traballos de igual valor ou equivalentes. En España a brecha se sitúa no 23,93%, co cal en Galicia estaríamos 0,25 puntos por riba da brecha salarial estatal. Se nos vamos a análise por comunidades autónomas, as mulleres galegas percibimos un 14,38% menos de salario que as mulleres do resto do Estado, sendo Galicia a comunidade autónoma na que percibimos as mulleres os salarios máis baixos, estando situados en 16.727 euros de media. Estamos moi lonxe de máis dos 22.000 que perciben as mulleres en Madrid ou no País Vasco. O que sí que temos que dicir é que en ningunha comunidade autónoma as mulleres percibimos máis salario que os homes. Se trasladamos a análises da retribución polas horas normais traballadas, aquí non afecta nin a parcialidade nin a temporalidade, que son cuestións nas que as mulleres saímos máis prexudicadas. De novo, as mulleres galegas volvemos a saír peor paradas, porque percibimos unha retribución por hora normal traballada 2,34 euros inferior a dos homes galegos. E tamén temos que decir que percibimos o salario máis baixo por hora normal traballada de toda España, con 11,02 euros. Se subimos a escala de análise aos países da Eurozona, tamén vemos que España se sitúa por riba da media da brecha salarial. En España a media está por hora traballada en 19,3% fronte a 16,8% dos países da Eurozona, co cal estamos 2,5 puntos por riba da media a nivel destes países, ocupando España o quinto lugar en canto aos países ca brecha salarial máis alta. Levando a análise a ramas de actividade e sectores productivos, constatamos co informe que elaboramos que en ningún sector, o sea, que nos sectores nos que somos maioría as mulleres, casualmente son os que están peor remunerados. A brecha máis baixa atopámola no sector de construción e actividades inmobiliarias, que se atopan un 3,28%. Pero que pasa? Aquí o número de mulleres contratadas é moi pequeno e perciben salarios altos porque normalmente desenvolven traballos ben técnicos ou de xestión. Pola contra, no sector de servizos ás empresas é onde nos atopamos ca brecha salarial máis alta, situándose nun 33,4%.
e aquí sí que somos as mulleres as que temos máis peso no emprego neste sector. Tamén temos que dicir que nas empresas públicas a brecha salarial é menor que nas empresas privadas porque este tipo de discriminacións están máis controladas, situándose nas empresas públicas no 12,6% frente ao 29,8% nas empresas privadas. Pero tampouco podemos esquecer que os recortes do goberno do Partido Popular levando a cabo conxelacións e baixadas de salario nas administracións públicas, evidentemente van a repercutir negativamente nas mulleres porque tamén nas administracións públicas a nosa porcentaxe de emprego é superior á masculina. Continuando coa análise, tamén podemos afirmar que a maior estabilidade do emprego, maior diferencial entre os salarios das homes e das mulleres. Nos contratos de duración determinada, a brecha é do 16,37%. En cambio, nos de duración indefinida, a brecha é do 25,4%. O que quere decir que, a pesar de enfrontarnos a maiores dificultades para conseguir unha estabilidade no mercado laboral, as mulleres, unha vez que o atopamos, esa estabilidade, as brechas salariais a que nos enfrontamos son máis altas. E, como sempre, o contrato a tempo parcial, no que, como sabedes, sempre vemos denunciando que a non voluntariedade de ter estes contratos na maioría dos casos, que máis do 75% temos as mulleres, as brechas tamén son moitísimo máis altas que respecto ás xornadas completas. Xa que tendo un contrato a tempo parcial a brecha se sitúa no 25,9%, e en cambio nos contratos a xornada completa baixaría ata 11,1%. Outra variable que marca fortemente a realidade que denunciamos hoxe son os complementos salariais. Por qué? Porque se collemos os salarios brutos dos homes e das mulleres, vemos como o salario base ten máis peso no salario das mulleres que dos homes. Isto que quere dicir? Que os homes perciben máis complementos salariais que nós. E os complementos salariais moitas veces se establecen de forma arbitraria e non están regulados por criterios obxectivos nin cuantificables, co cal as discriminacións directas que se dan son moito maiores. Cuestión na que se debería de incidir para intentar reducir esta brecha salarial. Se non vamos ao salario mínimo interprofesional, que como sabedes está nos 648,6 euros, volvemos a ver que as mulleres nos situamos nos tramos máis baixos, xa que se miramos as persoas que recibimos o salario mínimo interprofesional ou por debaixo del, as mulleres representaríamos o 36%, en cambio os homes o 26,5%. Pero se pola contra nos vamos aos salarios máis altos das persoas que cobran máis de 5 veces o salario mínimo interprofesional, que en Galicia son máis de 45.000 persoas, aquí sí que os homes representan o 72,75% dos que cobran máis de 5 veces o salario mínimo interprofesional. Por idades, en ningún tramo as mulleres percibimos máis salario que os homes e tamén se constata que a medida que avanza a idade, a brecha salarial tamén aumenta. En canto ao acollemento, a excedencias e reducións de xornada para a atención de fillos e fillas e persoas dependentes que tamén influen na brecha salarial, de novo somos as mulleres as que renunciamos ao noso traballo para compatibilizar a vida laboral coa familiar, sendo esta unha responsabilidade das dúas persoas que conforman a parella e non só das mulleres. En Galicia, segundo datos do IGE, só o 5,77% das excedencias solicitadas para cuidado de fillos e fillas foron solicitadas por homes. En canto a reducións de xornada, o 74% foron solicitadas por mulleres. Ademais de todo isto, tamén temos que dar un dato que é referente á tasa do risco de pobreza. Xa que as mulleres nos enfrentamos a esta tasa do 26,7% e no caso das mulleres ocupadas do 10,8%. O que quere decir que moitas mulleres, a pesar de ter un traballo, siguen estando en risco de exclusión. En canto ás prestacións por desemprego, como consecuencia de moitos dos factores que acabamos de ver, pois as mulleres somos en número menos beneficiarias e, ademais, cando conseguimos acceder á percepción dunha prestación por desemprego, estas son un 18,37% inferiores ás dos homes. E non nos podemos esquecer aquí das máis de 27.000 traballadoras empregadas do fogar que nin sequera teñen dereito á prestación por desemprego. En canto ás pensións por xubilación en Galicia,
A media dos homes se atopa nos 975 euros e a das mulleres en 605, polo que existe unha brecha do 38% en canto ás pensións de xubilación. E a modificación que se levou a cabo a finais do ano 2013 para calcular o índice de revalorización nos volve a prexudicar novamente as mulleres, porque a partir do 2019 se vai a ligar a subida das pensións, por un lado a esperanza de vida, e as mulleres en Galicia temos unha esperanza de vida de 85,7 anos fronte aos 79 dos homes, co cal, con maior esperanza de vida vas a cobrar menos prestación, e por outra ao salario percibido nos últimos 25 anos e ao número de anos cotizados, que, como digo, as mulleres, debido a nosa máis tardía incorporación ao mercado laboral e o abandono pola atención de responsabilidades familiares, pois tamén nos vemos máis prexudicadas. Ben, pois estes serían a grandes rasgos os datos que os presentamos no informe que elaboramos, cos que non podemos senón concluir que nos atopamos ante unha discriminación insostible, consecuencia da falta de políticas de igualdade entre mulleres e homes e da falta de vixilancia no cumprimento da Lei de Igualdade. E todo isto sen entrar a analizar o que suporía en euros o traballo non retribuído das mulleres que desempeñamos dentro do ámbito familiar e do coidado de menores e de persoas dependentes. Non se está a facer nada para intentar solucionar este problema que afecta máis da metade da poboación, xa que vemos que as cifras, lonxe de mellorar, están empeorando. E mostran tamén que as mulleres galegas sufrimos peores condicións xa non só respecto aos homes, senón tamén respecto á situación das mulleres de outras comunidades autónomas. É un dereito que as mulleres percibamos os salarios que nos corresponden, que ademais de incrementar o poder económico, dinamizaría o consumo e xeraría emprego. É necesaria a posta en marcha de medidas legais de obrigado cumprimento para todos os países que corrixan estas diferencias. Non podemos consentir que medidas introducidas como a reforma laboral que permiten, entre outras moitas cousas, descolgues salariais ou inaplicacións de convenios colectivos, porque supoñen que nos salarios máis baixos, que como vemos os temos as mulleres, van a seguir baixando, que vai a provocar un incremento da brecha salarial. Evitar este tipo de discriminacións pasa por introducir como eixo central de todas as políticas económicas a igualdade sen distinción de sexo. Dende UGT, como organización sindical, vamos a levar a cabo ante esta situación insostible un proxecto subvencionado desde Europa, no que vamos a facer, vai constar de varias fases. Por un lado, vamos a levar a cabo unha investigación sobre as causas e variables que inciden na brecha salarial, e despois vamos a elaborar unha guía de recomendacións e boas prácticas que recolla medidas e experiencias que poidan ser útiles para as persoas que negocian os convenios colectivos fronte a situacións nas que se detecte que existe discriminación salarial. E por outro lado, vamos a elaborar dúas ferramentas informáticas. Unha que vai ser un indicador xeral de igualdade salarial para os teléfonos móviles, para que as persoas poidan introducir os datos das diferentes empresas ou sectores e poidan percibir directamente se existe ou non desigualdades salariais entre mulleres e homes, e por outro lado un indicador ponderado de igualdade salarial, que vai permitir que a través da investigación extraiamos unhas índices e variables para identificar os factores que influen nas brechas e poder tomar así medidas tendentes a corrixilas nos convenios colectivos e plans de igualdade que dende as organizacións sindicais podemos negociar nas diferentes mesas das que formamos parte.